tarde. Hoy se presentó en el Salón de Plenos del Concello de Ourense la programación ourensana del Entroido, en donde están recogidas tanto las actividades que se llevarán a cabo en el casco histórico, como las de las Pitas de Iroas, los Pontinos de Fray Canedo o las de Paquita y Nicanor de Seixalbo. El programa comenzará el jueves 28 de febrero, Día de Comadres, con el pregón de Xosé Antonio Touriñán, y finalizará el 6 de marzo con el Entierro de la Sardina. Este ano temos unha serie de novedades. O primeiro de todo, teremos, organizo o Concello de Ourense os Xoves de Comadres, cun pregoeiro de luxo que dirá o señor alcalde, unha orquesta seguidamente tamén de luxo. Outra das novedades é que cambiamos o formato das actividades infantís, xa que van a ser concertos musicais, e cambiamos tamén o lugar onde se van a realizar, que serán na Praza das Mercedes, co obxectivo de dinamizar así todas as plazas. Ourense prepara unha programación para todas as edades con actividades para os máis pequenos, e ritmo musical que ofrecerán 25 charangas ao largo dos días e con 5 orquestas e sesiones DJ por as noites. Ademais dunha festa o Entroido.